Hoxe imos entrevistar a directora Aurelia. Hola, Aurelia. Somos as reporteras Estela e Nerea e imos facerte unhas preguntas para coñecerte un pouco mellor. Gustaríanos saber de onde eres. Son de Fene, nacín en Fene, que está cerquiña de Ferrol. Estás contenta de vivir en Fene? En Fene non vivo, vivo en Muxía. E si, estou moi contenta de vivir en Muxía. Cantos anos levas neste cole? Neste cole levo 29 anos. Por que elixiste ser mestra? Por que escollín ser mestra? A ver, ao mellor porque me criei nun ambiente familiar donde se lle daba moita importancia ao traballo dos mestres. Na miña casa, a avoa que vivía con nós na casa, na época da Guerra Civil, tivo unha escola e ensinaba a ler tanto aos nenos como aos adultos que non sabían. E ao mellor, como ela tamén foi a que me enseñou a min a ler, pois ao verme envolta nese ambiente e tanto valorei a figura da miña avoa, que creo que ao final acabei seguindo os seus pasos. A directora? Antes de ser directora, fui xefa de estudios e gustábame ese traballo organizativo. Cando tuve a oportunidade de ser directora, presentei o meu proxecto e como sabía que estaba apoiada por persoas responsables e que iban a axudarme na miña labor de directora, pois presenteime e aquí estou. Que é o que máis te gusta da túa profesión? O que máis me gusta é a satisfacción que me produce ver que os meus alumnos aprenden, adquiren habilidades, destrezas e que se convirten en homes e mulleres responsables. E o que menos? O que menos me gusta son as críticas e o pouco valor que se lle dá ao traballo dos mestres, sobre todo por parte de persoas que non saben realmente o traballo que encerra ser profesora. Se poderas volver a elixir, elixirías mestra? Pois si, volvería a ser mestra. Elixirías este cole? Pois si, elixiría este cole sabendo que iba a compartir o traballo con todas as persoas que estiveron presentes durante a miña vida laboral. E por último, gustaríache reivindicar algo como mestra e como muller? Pois desde o meu punto de vista, desde o meu traballo, sendo mestra, gustaríame que neste mundo do ensino os papás e papás en masculino tiveran máis presencia física no colexio, porque cada vez que se pide colaboración ás familias para que participen en actividades relacionadas cos seus fillos, as que máis participan son as nais, e a mí gustaríame que tamén participaran moito os pais. Moitas grazas. Moitas gracias a vos, que me encantou estar con vos estes minutiños.